O Bloque Nacionalista Galego vimos de solicitar formalmente coñecermos en que estado se atopa a elaboración do estudo técnico sobre a demanda do transporte urbano colectivo en Vigo que foi adxudicado en decembro do ano pasado por importe de 319.000 euros. Un estudo que, segundo se recollía nos seus propios pregos, ten que servir para definir unha modelización da rede de transporte urbano da nosa cidade co obxecto de optimizar a configuración das liñas de cara á renovación do Servizo de Transporte Público para o ano 2025, cando conclúe a súa actual concesión. As empresas que resultaron adxudicatarias deste estudo comprometíanse a realizar un amplo traballo de campo con máis de 4.000 enquisas a fogares e persoas usuarias do bus urbano das que a día de hoxe nada sabemos. Por non temos nin tan sequera a constancia de que se teña realizado unha soa desas 4.000 enquisas. Esperemos que non volva a suceder o que xa aconteceu con aquela enquisa fake realizada por Vitrasa a fins do ano 2018 en a que sorprendentemente non se preguntaba nin sobre as frecuencias, nin sobre os horarios, nin sobre os tempos de traxecto, nin sobre o mapa de liñas, nin sobre o prezo do billete ou a comodidade ou a seguridade dos autobuses. O alcalde Abel Caballero afirmou públicamente que este custosísimo estudo tiña que permitir nada menos que sentar as bases do modelo de transporte público para a vindeira década na cidade de Vigo. Pero a 10 días de que conclúa o prazo contratado de execución deste traballo, ninguén sabe absolutamente nada del. Un silencio que se engade á decisión do Goberno municipal de non convocar nos últimos anos o Consello Sectorial de Transportes do Concello de Vigo, que este mandato, por non ser, ainda non foi nin tan sequera formalmente constituído, e que se engade tamén a nula interlocución do Executivo de Abel Caballero como elemento veciñal coas organizacións sindicais e con colectivos de persoas usuarias de cara a recoller as amplísimas demandas existentes para a mellora dun servizo de bus urbano que hoxe é absolutamente insuficiente e moi deficiente, como evidencia que teñamos arestora 250 frecuencias menos de bus cada día das que existían na altura do ano 2019. Desde o BNG temos que insistir en que a fin da concesión de Vitrasa en xuño do vindeiro ano é unha grande oportunidade. Unha grande oportunidade para dotar Vigo dun servizo de bus urbano á altura da maior cidade de Galiza, como primeiro paso, como paso imprescindível para poder despregarmos un novo modelo de mobilidade que dea alternativas reais ao uso do coche particular, que conecte e vertebre o conxunto dos barrios e parroquias e que nos permita, en suma, avanzar cara a unha cidade máis habitável, máis segura e moito máis sustentável en termos ambientais e ecolóxicos. Un servizo de bus urbano que, dende o BNG, seguimos a defender que debe pasar a estar baixo xestión pública, remunicipalizando un servizo que é estratéxico, absolutamente esencial para a veciñanza na liña do que xa están a facer outras cidades no conxunto do Estado e tamén en Europa.